No mundo hai persoas con enxeño especial, dispostas a usar un maxiño para inventar. Capaces son de idear, indagar, demostrar. Da lúa ao gravitar é porque caen mazás do pomar. Para medir o tempo que ora tarda en pasar, é predicir no inverno neve e sol en verán. Un esplendor sen igual, tan radiante e real, que ofrece benestar e ansias de soñar. Eles armaron pancas para o mundo elevar e colocaron astros alrededor para xogar. Xiran que xiran as rodas da locomoción e tamén as do tren que avanzan cara adiante. Vai ben, así van para inventar, non paran nunca de discorrer, por saber máis sobre esta terra que hai que soster. Para inventar, para descubrir. Vaia, non se ve nada. Ou se cadra é a vista que me vai a menos. Contra! Ese era dos vos! Xa verás, aínda habían de ser os gregos os que inventaron os tronos ou a electricidade. Non, os chineses. Apóstoche a que foron os chineses. Ah, iso pensades. Pensades que o sabedes todo. Non, mestre, non o sabemos. Queredes calar? Ides nos estragar outra vez unha historia bonita. Cóntenola, mestre, sí, cóntenola. Veña logo. Para empezar, estamos moi escuro. Podemos prender a luz, O da luz non é nada complicado. Das ya a chave e xa se acende soa. Mais doado imposible. Sí, iso é o que din os burros. Mais doado imposible. Sen embargo, os sabios máis grandes, Einstein o primeiro, confesaban entender ben pouco o fenómeno da electricidade. Pero fixádevos, a electricidade non se inventou porque, de feito, xa existe desde a prehistoria. Que maneira de bater ali! Mira! Prendeu o lume no monte. Quen ia pensar daquela que os lóstregos eran electricidade e que podía ser útil, pero un día hai 3.500 anos... Xa está, aí veñen os gregos. Os chineses, digo cho eu. En camiño cara a terra prometida. Estes son os mandamentos do Señor, a nosa posesión máis valiosa que imos guardar na Arca da Alianza. Haina que construir cunha pedra moi pesada, para que non nola poidan roubar. Non, meu amigo. Ten que pesar pouco para podela transportar facilmente, pero o tesouro que contén debe estar ben protegido. É o noso deber. E como? Xa verás, meu amigo, xa verás. Ouro puro. Hai que recubrir o exterior e o interior da arca. E o interior por qué? Non se vai ver. Únicamente para protexela. Agora xa podemos dormir tranquilos. Os hebreos dormen. Teñen o tesouro dentro desa caixa. Un tesouro moi grande polo que contan. Vamos, amodiño. Estes quen son? Mirade. Vaites, Moisés, como fixeches. É un misterio que a humanidade non entenderá ata dentro de miles de anos. Ten moito cuidado, Moisés, é moi perigoso. Mira para eles.
Só os que teñen intencións impuras acabarán fulminados. A nós non nos vai pasar nada. É certo, mestre. Foi así como pasou. Era maxia. Era electricidade. Os hebreos coñecían a electricidade. Os antigos sabían vos moitas cousas. Moisés acababa de inventar o condensador para fulminar calquera que tocase a arca sagrada. E Moisés, por que non acabou fulminado? Pois porque tiña unha toma de terra. Unha toma de terra non pode ser. Claro que sí. Recordade, os fíos de ouro das vestiduras sagradas tocaban no chan. Os chineses coñecían a agulla magnética e foron os primeiros en utilizala como compás. Sempre na mesma dirección. Igual nos é útil para orientarnos durante a viaxe. Pois Eu vou ir por aí. Eu por ali. O compás levo eu. Vai. Un inglés, Francis Hauksbee, fixo sen saber como a primeira lámpada de mercurio que non tardará en esquecerse. Un holandés, Pieter van Musschenbroek, inventou a botella de Leyden que podía conter unha carga eléctrica. Mirade se había carga eléctrica. Un francés, o abade Nolet, inventou xogos de todas as clases. Vou cargar a bola de electricidade. E o que vou facer agora será pasar a electricidade a esta cadea de ferro. En América, Benjamin Franklin tamén estudaba a electricidade. Ui. O trono vai baixar e vai vir ata esta chave. Vela. Agora xa sei que o raio tamén é electricidade. E sei como protexer as casas contra ese raio. En Rusia, un sabio escoitara falar do pararraios de Franklin. Aquí está o pararraios de Franklin. Profesor Reichman, teña cuidado. Non é así. Pero que dis? Ti non és ningún sabio. Non, mestre, pero... Digo yo, porque esqueceu a toma de terra, profesor. O profesor Reichman morreu no acto. Este accidente axúdavos a comprender por que fan falta as tomas de terra nunha casa. Esperade que vos lo ensino. Non, isto é o meu xantar. Aquí está, encontreino. Mirade, a corrente pasa evidentemente por estas dúas partes, pero esta de aquí está conectada á terra. Desa maneira, non hai perigo de acabar fulminado. Pero o raio, como funciona o raio? Pois iso é vos bastante sinxelo. Como demostrará algo máis tarde Faraday, a Terra é un conxunto electromagnético. O Solo ten cargas negativas. Arriba temos unha capa de aire seco, a troposfera, que non deixa pasar a corrente eléctrica. E máis arriba aínda está a ionosfera, que contén sobre todo cargas positivas. Unha nube de tormenta acumula as cargas positivas arriba e as cargas negativas abaixo. E o encontro das dúas clases de ións será o que provoque un auténtico raio. En Italia, en Boloña, a un tal Galvani tamén lle interesaba a electricidade. Que estás facendo, Lucía? Un caldo de ras para a señora Galvani. Ah, moi ben.
che pasa, Lucía? Arrás, señor! Movéronse! Oh! Ti soñas, muller? As ras están mortas e ben mortas. Pois movéronse outra vez. Sí! Móvense cando vostede vira a súa máquina, señor Galvani. Pero que curioso. Mira a ti logo en cante eu miro. Oh, Adiante, viña. Non, señor Galvani, o seu experimento é moi interesante, pero para min a ra non é un depósito de electricidade animal. Son os dous metais diferentes os que actúan sobre a pata da ra. E vouno demostrar. Un disco de cobre, un disco de zinc, un de tea húmida, un de cobre, un de zinc, un de tea húmida, un disco de zinc e xa está. E listo. Volta acababa de inventar a batería eléctrica. Algo que utilizamos todos os días sen decatarnos sequera. E vale para miles de cousas. Que pasa? Tamén estou facendo un experimento. O raio, o compás e as patas de ras que se moven. Todo iso era electricidade, pero aínda non se sabía exactamente o que era, nin como utilizala. Pero vai e aparece un mozo inglés, Michael Faraday. Xa está, Michael, por hoxe acabamos. Esta noite non temos máis ca isto. Son tempos difíciles, rapaces. Señor Ribó, o meu fillo é un rapaz traballador e honrado. Sabe ler e ata contar un pouco. Poderíalle axudar. Parece bo rapaz. Vou no coller a prova. Para empezares, vas ir repartir os xornais. Aquí ten o teu traballo para o día de hoxe. Pois non é moito traballo. Ui, non te equivoques. Eu os xornais non os vendo, alugos. Así que mira, o primeiro leva yo ao señor White. E mentres el o lé, levas o segundo ao señor Blunt e o terceiro ao señor Time. O cuarto, levas yo ao señor Roll. E de paso, recolle lo que lle levaches ao señor White e levas yo á señora Black. Ven máis tarde, aínda non acabei. És un rapaz traballador, Michael. Vas ser o meu aprendiz de encadernador. Hai que volver a encadernar estas enciclopedias. Son libros moi importantes. E logo que, Michael, non acabaches de encadernar. Ai, ten que perdoar, señor. É que encontrei un artigo sobre a electricidade. Sei que é unha especie de vibración, como a calor. A min pareceme que aínda ninguén entendeu ben o que é. E ti pensas que o entendes mellor? Non, pero podo intentalo. Escoita, Michael, podes ler todos os libros que che interesen, pero terás que quedar pola noite para acabar o traballo. Oh, sí, señor. Grazas, señor. Conferencia pública do sabio Humphrey Davy con A ver, demostracións. rapaz, non empurres. De todas as maneiras non vas a entender nada. Ei, seguro que entendo tanto como a vostede, señor. A electricidade é un fenómeno extraordinario. Observen.
Todo isto é aínda moi misterioso. Pero os meus experimentos permitirán comprender mellor este fenómeno. A ver, logo botamos un pouco. Iso aí. Ai! Deus santo, non vexo nadiña. Sí, as notas que me enviou son moi acertadas. Daquela rapaz quérese dedicar á ciencia. Sí, señor, gustaríame moito. É un traballo desagradecido, mal pagado e ás veces perigoso. Segue querendo. Oh, sí, señor. Pois, como necesito un axudante, vou no coller a proba. Cobrará unha guinea á semana, terá un cuarto en riba do laboratorio, mandís, candeas... Empeza mañá. Imos traballar co tricloruro de nitróxeno para intentar desintegrar este corpo. Poña a máscara e o casco, terme deste tubo. Imos preparar unha cantidade pequena de tricloruro. Agora mesture moi amodiño, pero moi amodiño, Ah! Cuidado, vou facer eu a mestura. Pouse o tubo aí. Desta vez debíamolo conseguir. Imos aumentar a cantidade. Moi ben, señor. Todo iso non impedirá as viaxes. 1814, Roma, Italia. Estes son torpedos. Eses peixes que fabrican electricidade. Podos tocar? Curioso, é ben curioso. Imos estudar isto, señor Faraday. 1820, Dinamarca. Un sabio, Ørsted, vai facer un experimento que lle vai cambiar a vida a Faraday, pero tamén á humanidade inteira. Hai unha relación entre o magnetismo e a electricidade. Observen este compás, apunta cara ao norte. Se o movo co dedo, volve cara ao norte. Pero se o poño ao lado dunha corrente eléctrica, a corrente pasa. A agulla desvíase, non ven? Vira, canto máis achego o cable á agulla, máis se desvía do norte. Pero esa electricidade e o magnetismo fosen as expresións dunha mesma e única forza. Sí, podería ser iso. Deus, chego tarde. Rápido, teño que apurar. Señor Faraday, sabe vostede que hora é? Oh, lamento moito, señor Barnard. Absorbeumo o traballo. Esperábamolo ás 5. A miña filla Sara está moi enfadada. En fin, entra igual. Dicídelle ao señor Faraday que nin o quero ver nin falar con el. Miña irmá Sara manda dicirlle que... Xa escoitei, señorita Sara. Pídolle que me desculpe, por favor. Edward xa dixen que non quería falar co señor Faraday. Di que... Pídollo, por favor. Por favor, señorita, perdóeme. Pídollo, por favor. A atracción do amor é como a dun imán. Hai unha indución que xera un movimento, como este. Descúlpenme, é moi importante, teño que marchar. Os sabios saben de moitas cousas, pero non saben nada do amor. Nunha bañeira con mercurio, coloco un imán de pé. Aquí teño un cable eléctrico cunha rolla no extremo para que flote. O outro cable aquí, no mercurio. Conecto os cables a unha batería eléctrica. Vira! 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 Aquí teño un imán. Pero non me fai falta, porque a Terra enteira é un imán. Isto quere dicir que o mundo está cheo de correntes eléctricas e magnéticas que reaccionan entre elas. Forzas electromagnéticas. ¡Viva los noivos! ¡Viva los noivos! Michael, a cea xa vai estar. Espera, teño unha idea. Ven, quero che ensinar unha cousa. E a cea que? Son uns minutos, ven comigo. Apura. Si, isto xa mo ensinaras antes. Pero non ves, se a electricidade provoca movimento,
O movemento ten que poder producir electricidade. Agora vira a manivela, por favor. Ai, é maravilloso, Michael. É tan bonito. Como se fai? Voucho explicar, mira. Vai se nos queimar a cea. Xa mo explicarás despois. É que, mira, hai liñas de forza que... Non hai fricción, non hai contacto. Aquí non hai electricidade estática, pero o movimento do imán crea un campo de forza que produce electricidade. Meu querido Michael, pensa de verdade que... A ver, sen ningunha cultura científica, sen saber nada de matemáticas, podería facer semellante descubrimento. Pero por qué? Por que fai isto o meu mestre? É unha idea miña. Roubouma. Sí, iso sí que xa estou moito máis disposto a crelo. Sexa como sexa, é unha máquina que xera electricidade, señores. Podenme explicar como funciona? Pois é que... Señores, resulta que a Terra enteira é un campo eléctrico e magnético. O compás demostra o indicando o norte. Os lóstregos que se xuntan coas nubes na Terra son intercambios de electricidade. Penso que hai partículas que se desprazan. Eu chámolles ións. Partículas, ións? Non di máis que parvadas. A fricción elimina as partículas eléctricas do ámbar. O ámbar quereas recuperar ou buscar outras noutro sitio. Atráeas. As partículas forman campos no aire por todos os lados. Poden pasar por este cable de cobre. Que facemos correndo así como a tolos, Somos ións. Todos xuntos somos unha corrente eléctrica. Nós somos ións negativos. Os mozos. E logo, hai máis. Si, os positivos, as mozas. E as mozas que fan? O mesmo que nós, pero elas van no sentido contrario. Aí está, mira. Ah, tes razón. É curioso, e non nos encontramos nunca. Si, ás veces, pero avísote, a cousa impresiona. Ten moito coidado, chegamos ao extremo do cable. Paréceme que nos imos encontrar coas mozas. Aquí van saltar chispas. Viva! Conseguín a indución dunha corrente eléctrica. Si, non parece moita cousa, pero ese disco que vira a través das liñas de forza dun imán foi un dos inventos máis importantes do século. A primeira dínamo, a que logo seguirán outras, por certo. Sí, mestre, xa entendemos que a electricidade dá luz e todo iso. Pero que é exactamente a electricidade? Para simplificar, digamos que é unha enerxía que forma parte da materia. É que ten unhas partículas que se repelen ou se atraen. E tamén consiste neses ións que vistes hai un pouco. Agora imos a observar dous imáns. A electricidade tamén é unha irmá xemelga do lóstrego, do raio, pero dominada segundo a necesidade dun fío condutor. Mestre, eses ións de que tamaño son? Vos podedes imaginar 1.000.000 de ións? Sí, claro que sí. E 1.000.000 de veces 1.000.000 tamén o imaginades? Iso xa non tanto, é difícil. Pois mirade, 1.000.000 de millóns de ións son como a cabeza dun alfinete. Pero se son tan pequenos... Si, escóitate. A que velocidade se poden desplazar? Pois por aí a velocidade da luz. 300.000 kilómetros nun segundo. A distancia da Terra á Lúa. A electricidade, a verdade, ninguén entende moi ben. Nin sequera eu, que xa é dicir, prefiro imaginar que é unha fada. Que é unha forza divina que o home liberou da materia. Sí, con Faraday acabouse o universo de Newton, os corpos que sofren unha atracción mutua. O mundo vaise converter nun campo de forzas produtoras de electricidade. A él e ás persoas como a él debémoslle a nosa enerxía eléctrica, sen a que o noso mundo non sería o que é.
Non vos parece que merece unha grande enhoraboa? O tal Michael Faraday, o fillo inculto dun ferreiro. Les découvreurs façonnent pour nous des mondes meilleurs. L'œil vers le ciel, leurs pensées vagabondent ailleurs. Tourne-manège des étoiles, des planètes, des comètes. Voici que l'homme décolle, il va quitter le sol. Mes paroles, c'est qu'il s'envole. Demain, ils nous mèneront vers d'autres firmaments. Car pour eux, l'homme n'en est qu'au début de son roman. Les découvreurs